gañou Manresa, que só ten unha vitória menos que Obradoiro. Esta semana podería chegar unha fichaxe para o equipo santiagués, o que non lle bastou a súa garra para derrotar o Tenerife. Así despediu esta xornada o Sar o Obradoiro. Hoxe non lle podo poñer ningún reproche ao equipo actitudinalmente, ningún, todo o contrario, felicitalos. E xa sei que é moi duro, pero... Pero non deixou de ser unha derrota. Esperable pola calidade do rival, Tenerife un dos 4 mellores equipos da Liga, inagardada polos merecementos do Obradoiro. Os galegos gañaban por 4 a falta de un 25, logo dese 2-1 de Allen. Nese intre, o partido parecía no feto, pero Tenerife reaccionou da man de White e con esta tripla de San Miguel pechaba un parcial de 0-5 que os poñía por diante. Obradoiro atascouse e a falta de 9 segundos e con 81-82 o encontro parecía perdido. A faciana no palco de Raúl López, o presidente, indicativa. Pero si algo amosou esta xornada Obradoiro é que ten espírito. A súa fe foi a que lle permitiu recuperar no saque de banda, campo atrás, e dispoñer dunha última posesión, con 7 segundos para gañar o partido. Dulquis sacou de banda e Rosco Allen acabou por xogarse un tiro que non entrou. Obradoiro perdeu, 6ª derrota consecutiva, pero a súa afección, ata os máis futboleiros, recuperaron o sorriso.